todas e a todos, benvidas, benvidos de novo á miña canle. Hoxe traio un vídeo dunha casa sobre rodas ou, unha mini casa sobre rodas, autocaravana, podes chamarlle como queiras, é verdade. Antes de nada, pois dicir que isto non era o plan original. Como podedes comprobar, teño por detrás mil cousas no menú de depuración porque, pensaba facer algo diferente, pois unha casa máis familiar ou dunha parella, pero fun cambiando sobre a marcha ao ver de novo o camión e o coche e, pois ao final acabei collendo esa camioneta verde. Pois como vedes é moi pequeno e, lóxicamente, pois ten un altillo onde puxen a cama, que é azul de vida ecolóxica, e logo, pois, para a cociña utilicei as encimeiras do xogo base. Aí estaba entre dúbidas de se poñer así ese armario máis grande, pero ao final acabei poñendo solo as encimeiras porque, non sei, parecíame como que quitaba moito espazo e que realmente pois que non aportaba así moito. O baño, pois, é un baño moi pequeno, lóxicamente, solo ten ducha e máis o váter porque, iso, ser un espacio pequeno, pois se queres lavar as mans, pois xa vas ao fregadeiro que tes na cociña que che queda aí ao lado. A verdade pareceme que ten bastantes ventás. Ten así luz, si que lle puxen igual, pois vai ter igual esas lámpadas, pero poñer en pequeniño. Aquí podedes ver que intentei poñer o camión pois como a quen para finxir que tiña rodas, pero non, spoiler, non funciona. E aí ao lado da cama, pois, vou cambiar a cama, é verdade que xa facía un tempiño que fixen este vídeo, entón xa non me lembraba, e vou de rematar por poñer dúas individuales, pois para ter aí ese pequeno espazo, para ter así un poquinho máis de sitio, porque senón parecíame que quedaba como moi axustado e non sei, como que non sería moi realista para poder pasar. E aí quero ocultar unha parte da camioneta que se ve, pero facía estas luces extrañas e ao final optei por poñer como un banquiño de un pack de contido personalizado que logo vou deixar todo na caixa de descripción para que podades ver. Que é verdade, de contido personalizado hai cousas que están xeniais. Esta ducha tamén é de contido personalizado, pero enganeime porque eu quería coller unha que non tivese mampara nin nada, estilo como a do pack de años de universidade, pero o descubrindo a universidade, non sei como non me acordo ben o nome, pero teño que investigar máis porque hai moitísimos. E aquí pois estou cambiando as cores da cociña porque parecíame que quedaba un poquinho máis acolledora, non sei, enviar as encimeiras, pero ao final quedaron igual esas do xogo base, pero en cor distinta. E nada, pois aquí xa estou poñendo panelado para que este ben pintado por dentro, e máis puxenlle azulexos na cociña, e por fora, pois a verdade, de vida ecolóxica hai un panelado que é exactamente da cor da camioneta, que lle queda estupendo. Si poñendo algunhas decoración máis, por aí unha plantiña e por aí unha televisión nunha estantería que utilizarei a do menú de depuración. De depuración non, creo que é de obxetos que desbloqueas, non estou segura, pero é de vida ecolóxica, que é así vintage.
e é moi barata. E logo estou collendo aí ese panel solar, as bicicletas e máis, bueno, que se ve atrás un muño de vento para poñer no teito, porque, bueno, a idea era que esta casiña sobre rodas, mini casa, ou como lle quera de chamar, que fora, bueno, que intentara ser sostible, non? Aí puxen o panel no lado esquerdo, pero, bueno, ao final aí voulle quitar, porque voulle poñer un teito, pero vai ser teito de cristal. Porque así, bueno, sobre a cama dalle moitísima luz e aparte, pois, bueno, podes ver as estrelas de noite. E bueno, pois pareceume que sería unha boa idea tendo en conta que vas de camping ou de acampada ou por aí. E bueno, pois eso, pois queda tamén moita luz e aforras, que a luz está moi cara. E o que puxen aí ao lado do muiño así pois como unha saída de aire e onde a cociña pois para que saian os fumes. Lle de por as bicicletas aí ao lado tamén, porque, bueno, iso, como é unha zona de acampada, pois pensei que podían tamén facer algo de algunha ruta, bueno, senderismo non, ruta en bicicleta, pois para ver o sitio, estou ponindo algunha decoración máis, aí uns libros para diversión e máis unha plantiña. Esas pareceme que están moi ben, esas estanterías que son tamén de vida ecolóxica, me parece, que non ocupan moito e pois sempre lle dan un toque así o ser de estar pegadas na parede como que dá máis o pego de que non están homologadas para que non caian cando imos conducindo. E aí puxen a televisión e unha alfombriña para limpar os pés, que non sei a vos, pero a miña casa sempre se enche de polvo super rápido, da igual que limpe todos os días, sempre hai polvo. E puxen aí na parte de atrás ese xenerador. E logo teñen pois iso, unha pequena mesa e unhas sillas pois para cando está aparcados para poder estar fora. E tamén lle vou poñer así un pouco de pintura do terreo pois para simular iso que entraron por aí pois por esa zona dereita que aparcaron. E logo do menú de depuración tamén acabarei collendo 2 coches máis porque, bueno, vou quitar todo iso que hai atrás do menú de depuración para poñer como explicalo, unha especie de estanque, praia natural pero artificial, piscina natural, artificial, bueno, unha cousa así rara que estou facendo aí agora. Bueno, as rodas tamén lles vou quitar que non van quedar aí. Pois fixen así iso pois como unha especie de verdade pareceme que queda moi chuli, así coas pedras arredor, o sea, sí que se ve lóxicamente que é construído, pero, bueno, ten así un toque natural aí que non sabes moi ben si xusto cadrou así ou, bueno, non iba a cadrar así. Pero, bueno, xa me entendedes. E logo, pois, por aí tamén unhas tendas de campaña. Pois imaginei que unha podería ser dunha parella ou uns amigos, bueno, máis ben de 2 persoas só, e a outra pois de 3 persoas, de parella ou tíos ou, bueno, amigos tamén que levan a un neno, un irmán ou que sexa, que se estou colocando, e se vou empequenecer un pouco. E tamén lles vou poñer aí as bicicletas, que a verdade estas bicicletas están moi ben, son tamén do pack de vida ecolóxica, moi económicas, porque son así como recicladas. Aí pois tamén lles porei estou ponindo aquí os coches, claro, porque son das tendas de campaña. E non queda moito máis que dicir. A verdade, pois espero que vos gustara este último vídeo. Pois vémonos no seguinte. Deixo-vos aí para que vexades como quedou todo ao final. Chao!